non son un conformista frente á política seguida polas forzas que gobernaron a nosa autonomía até agora. Eu máis ben me considero fora da situación presente. Non se pode dicer que sexa especialmente distinguido polos nosos gobernantes. En algúns aspectos, como por exemplo o aspecto lingüístico, e dentro do aspecto lingüístico, o aspecto concreto da normatividade, da normativización do idioma, estou claramente excomungado. Boas tardes, antes de nada, en nome de toda a xunta directiva da Agrupación Instructiva de Camouco, graciñas por celebrar connosco este 17 de maio. Este ano, na agrupación, en colaboración cos amigos e as amigas da Asociación de Veciños de Limodre, teníamos previsto organizar unha ruta literaria entre as dúas parroquias, unha actividade que, evidentemente, tenemos que pospoñer ata que saiamos desta situación de crise sanitaria. Iso non impide que aquí na Tenencia celebremos este 17 de maio e poñamos en valor a nosa cultura e o noso idioma. Hoxe, a través deste programa especial, a través das nosas redes sociais, imos coñecer un poquinho mellor a figura de Carballo Calero a través da voz de moitos expertos e tamén imos facer máis levadeiro este 17 de maio grazas á colaboración de moitos amigos da nosa sociedade, da Agrupación Instructiva de Camouco. A todos eles, moitísimas grazas por participar. A persoa e a obra de Carballo Calero podémolas resumir afirmando que se trata do maior e mellor polígrafo da súa xeración na segunda metade do século XX. Cultivou todos os xéneros literarios, desde a poesía, pasando polo teatro, a narrativa, até o ensaio, e do ponto de vista científico o principal no seu tempo historiador da literatura galega e por suposto tamén con contributos fundamentais ao coñecemento e da lingua galega, a descrición e establecemento da súa gramática e tamén, sobre todo na derradeira época de vida, con achegas fundamentais do ponto de vista sociolingüístico ou inclusive xurídico. Ola, pois así, de andar por casa como estou, é como esta canción xurdiu. Unha canción con unha pequena recetiña para andar por casa. Chamase Balsiña, forma parte do repertorio de Maina Materia, o grupo a que eu formo parte. É unha balsiña nesta terra de balsiñas que flotan no mar. E xurdiu así desas tardes nas que unha ten moita tormenta na cabeza e precisa chorar. E despois diste, bueno, pois agora a ver que podo facer, non? Con todo isto. E entón había unha guitarra ali, a collín, e aquí está. Uma balsiña, o pensamento, ai que me celo ao navegar numa balsiña, cando foi vento o pensamento poño a bailar. Nesta balsiña
teu lamento casao co vento, podes chorar nesta vasiña. Cando hai tormenta o teu lamento, pono a cantar. La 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 pensamento a voar, o pensamento lá, la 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 na minha balsa. As nubes pasan, xa vou contenta, xa se ve o ceo na miña balsa. Tras a tormenta a calma chega e a vida vai, a calma chega e a vida vai, a calma chega e a vida vai, a calma chega e a vida vai lá, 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 vai lá, e a vida vai lá. Felices días, xente de redes e todos os que non sodes de redes, pero sons tan fan de redes de agrupación instructiva de Camouco como a min. Nada, agardo que, de verdade, que esta canción vos aporte alegría de vivir fronte a calquera dificultade ou incertidume, e tamén que contribúa a namorarnos no noso idioma. Ola, xentes de Camouco, benvidos a Habana, neste 17 de maio nas Letras Galegas. Chámome Arancha, son profesora da Facultade de Artes e Letras da Universidade de Habana e responsable da Cátedra de Cultura Galega nesta universidade. Algún de vos xa me coñecedes e outros tiñades que estar aquí coñecéndome, pero as circunstancias dan que sexa un día das letras un pouco especial. Pero non importa, a vida é así, como rezaba un lema vello, polos 365 días das letras galegas, así que habémonos ver, habémonos celebrar todos xuntos as letras galegas con Carballo Calero aquí no Centro Galego de Habana como estaba previsto, só que noutra parte do ano. Mentres tanto, quero facer esta pequena celebración xunto coas miñas alumnas ou con algunhas das miñas alumnas. Esta é unha actividade que prepararon elas. Outra das actividades que preparamos en liña é o microconto, o terceiro certame de microconto galego na Habana, ao que estabades todos invitados, e a verdade que foi un boom. Grazas pola vosa participación. Estou inzada de traballo, pero vou nos facer e vou vos enviar de volta para que inundemos todos e aneguemos as
as redes co noso certame, coa nosa proposta. Aquí vos esperamos un saúdo moi forte das miñas alumnas, un saúdo moi forte tamén de outra persoa que coñecestes aí e que vos agradezo como tratastes, o Ana Caridad, da Agrupación de Sociedades Galegas de Cuba, que celebrará con Candanós o Día das Letras Galegas no Centro Galego, con vos e con nós aquí. Esperámosvos. Feliz Día das Letras Galegas. Chao. A lua viaxar fría nun baixel azul, non durme nunca eu neno igual a mí. Eu tamén co frío, a lúa espías eu tamén no prao, a lúa chea eu xa non podo meu neno. De Caamouco que vos enviamos un vídeo a valorizar este ano das letras dedicado a Carballo, non este ano 2020. O que vos podemos dicer simplemente que estamos moi contentes, non, desta celebración e simplemente lamentamos un pouco que se estexa a dar nestas circunstancias sanitarias especiais e nese sentido preferiríamos, e penso que debemos estudar esa posibilidade, prolongar a celebración tamén o ano 2021, non? Penso que nestas circunstancias teríamos que facer iso con cualquier autor, mas para alén diso, Carballo Calero eu penso que non é un autor cualquier, non? Un autor máis complexo, non? Porque para outros autores moitas veces simplemente temos que analizar a obra no momento en que esta foi escrita e analizar a repercusión desa obra no momento en que foi escrita, mas no caso concreto de Carballo Calero as repercusións da súa obra e do seu pensamento prolongáronse até a actualidade, non? Qual foi ese debate que se prolongou a actualidade aberto por Carballo Calero? Bom, foron moitos, non? Mas principalmente o do reintegracionismo, que é o que defende a nosa asociación, non? Para quen non saiba o que é o reintegracionismo, é unha postura cultural e lingüística que entende que sería interesante para o galego diluir o máximo posible, reducir o máximo posible as fronteiras culturais e lingüísticas que existen co mundo lusófono, non? Que existen con Portugal e co resto do mundo lusófono, principalmente as máis artificiais, non? As máis artificiosas, as que dependen de decisións políticas, que son as ortográficas, non? Se reducísemos esa distancia e facilitásemos a comunicación co resto do mundo lusófono, sen dúbida o galego gañaría moitísima proxección comunicativa e tería moitos máis visos, moitas máis esperanzas para o futuro, non? E nese empeño andamos e nese empeño tamén gostaríamos que andásedes vos e que vos unísedes a nós e para iso estamos aquí, non? Para que xente como vos que despedides neste momento este contributo contedes con nós para colaborar sempre que quixerdes. Viva o Día das Letras e bon Día das Letras para todos vos.
cando penso en do Ricardo, venme asiño acordante a palabra gramática, porque ele escribiu a que para moitas xeracións de estudantes galegos foi iso, a gramática. Cando a principios dos 60 se comezou a soñar coa posibilidade de entrar dos estudios galegos na universidade, fíxose evidente a carencia dunha gramática á altura das circunstancias, e os círculos galeguistas arredor de Galaxia e da Academia comezaron a ardua procura dun autor dentro e fora de Galicia que pudese dar cabo da tarefa, e a busca foi bastante infrutuosa. Do Ricardo forma parte dese grupo organizado para a recuperación da escrita en galego e para a recuperación dos estudos en e sobre o galego. Nun principio non aparece nin como filólogo nin como lingüista, non se conta con el para iso. O seu é a literatura, tamén en estado moi deficitario ata a súa magna obra, esa monumental Historia da literatura galega contemporánea. Mas recorren a él, que asume con disciplina propia dun soldado unha encomenda que lle resulta ingrata, non só porque non se sente no seu campo, sino porque a afasta das outras grandes tarefas que xa tiña asumidas para a causa galeguista a maiores da súa actividade docente en Lugo. E resolvea con intelixencia, no ronsel do gran saco arce e cunha grandísima dignidade. Xa digo, durante polo menos un cuarto de século, a gramática elemental da gallego común foi a gramática por antonomasia, mas tamén o resultado dun amoroso exercicio de disciplina. Estimados paisanos, desde la capital cubana, La Habana, deseo enviar un emotivo saludo por la Jornada de las Letras Galegas 2020, en esta ocasión dedicada a un gran ferrolano, Carballo Calero. Esta vez, como en todo el mundo, no dejaremos de celebrar esta importante efeméride a pesar de la pesadilla del COVID-19. A todos deseo una feliz jornada online. Saúdos y una fuerte aperta desde La Habana. Felipe Cid Domínguez, fundador y director Revista Cova Céltica de La Habana. 26 años al servicio de Galicia, España y Cuba. Además, presidente de la Sociedad Puente Deume y su partido judicial. Un saludo, compañeros. María Silenzo, eu roubaría no ceo a estrela de mel, e no auga a estrela de prata para che mercar a fala. Permitideme que utilice estes versos de Carballo Calero para, no nome da Asociación de Veciños de Limodre, felicitarvos este Día das Letras. Non puido ser esa celebración conxunta que este ano tiñamos prevista despois dese ofrecemento da agrupación instructiva de Camouco, pero estamos máis que dispostos a facer este día con vos cando poida ser. Feliz Día das Letras.
pequenos. Adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. Miña terra, terra onde eu criei. Portiñas que quero tanto, figueiriñas que eu plantei. Prado, ríos, arboredas, pinares que move o vento. Paxariños fiadores, casiñado meu contento. Campaniñas timbradoras da igresiña do lugar, amoriños das silveiras que eu lle daba meu amor, caminiños entre o millo, adiós para sempre, adiós. Gloria a Dios contento en la casa donde nací, en la aldea que conozco, vivo un mundo que non vin. Amo amigos extraños, amo vega e amo mar, amo en fin canto benquero que cuidera non deixa. Enredados os medos no meu caótico eu, podo ter aquilo que eu preciso nun segundo. A música é a chave. Abre portas para deixarme ir e procurarei, alá por dentro, un sorriso, un abrazo, unha mirada, unha flor, o mar, amar, os encontros. Xuntos fanse máis leves os perigos. Non só de as pitas baixo a choiva poden gozar os escolares. Velaquí a xente na barreira. Vou ler un fragmento de Os sapos. Indera noite, cando o señorito botouse ao camiño ben chantado no seu cabalo. Voltou de mal xenio, a pouco de saíre, e á luz dun candelo estivo enxergando arreos e o corpo da besta. Cabalgou de novo, mais pouco tardou en estar outra volta no portón. Foi en percura da nai que xa empezaba a remexer pola casa. A tremer coa carraxe, explicouse. Ao chegar á altura do cemiterio, un fatado de sapos se lle atravesara no camiño. Quixo pasar por riba diles, mais o cabalo botouse atrás, e como no campo inda non se vía, tiña volto á casa para lle xamear a cenlle as ferraduras. Na segunda saída, os sapos eran inda máis, e o cabalo non daba unha pasada axiña que se puñan diante. Apetecería seguir, a que sí? Ola, son Eugenia e falo en nome do grupo de teatro da Agrupación Instructiva de Camouco, na que estamos a celebrar o Día das Letras Galegas deste ano 2020. Estas letras galegas están dedicadas a Ricardo Carballo Calero, e cabería decir que, por fin, están dedicadas a Ricardo Carballo Calero. Unhas letras galegas para este home, entregado por completo á lingua e á literatura galega en toda a súa traxectoria vital, pois viñan sendo máis que necesarias.
Entre outras cousas, foi o primeiro catedrático de Lingüística e Literatura Galega na Universidade de Santiago de Compostela. Persoalmente, gustaríame que esta homenaxe se estendese no tempo e ocupase tamén o ano 2021, xa que, pois é unha figura que o merece en primeiro lugar e en segundo lugar pois chegou esta situación mundial na que estamos todos somerxidos e nos toca vivir e, pois ese é o meu desexo persoal. Ensaísta, dramaturgo, poeta, novelista, escribiu artigos, estudos. Un home moi completo neste estudo da nosa lingua, non? E penso que se a situación da lingua galega non fose de asoballamiento e colonización, pois este home estaría recollido nos máis grandes literatos da literatura universal. Eu vou descubrindo, realmente vou descubrindo. A súa novela Escorpio é unha pasada, os seus poemas que últimamente pois é o que máis estou lendo, pois realmente son maravillosos, non? Bueno, se non o coñecedes, buscade obras e disfrutádeo. Na Tenencia Teatro xa escolléramos unha escena dunha das súas obras dramáticas para facer o noso primeiro traballo que titulamos Escenas escollidas. A obra de teatro de Carballo Calero foi a de O Fillo. Na escena podíamos ver a Mari Carmen García Roel interpretando o papel protagónico e nos primeiros tempos a Dulce Anca no papel da aparición maravillosa que ten esta señora na súa casa e nos segundos tempos a Lola San Martín. A grabación que temos é dos segundos tempos, entón a quen ides ver no escenario é a Lola e presentando esta escena o noso mestre de cerimonias Víctor Fernández. Agardo que vos guste e que a disfrutedes moito. Ademais, pois queríamos facer unha homenaxe en confinamento, non? Entón, escollín dous poemas, un do libro Reticencias, poemas recollidos entre 1986 e 1989. Este poema vai ser interpretado por Dani García, Beni Suárez, Abelino García e Víctor Fernández. E outro poema escollido foi do libro Cantigas de Amigo e outros poemas de entre 1980 e 1985 e desvelo interpretado por Pilar Couce, María Cordal, Mari Carmen Varela, Margarita Couce e Mari Carmen García. Eu que, como xa vos dixen, estou descubrindo a Carballo Calero, pois hai unha cousa que me ten maravillada, que son os seus poemas con voz de muller. Maravillada. Así que, pois en non os coñecedes, tamén vos convido a que busquedes eses poemas, están estupendos. E aquí vai o noso Esquecida Vivía, como botón de mostra. Adeus, ogallá pronto poidámonos ver nos escenarios, aínda que semella difícil ou polo menos un tanto lonxano. Esquecida vivía do meu corpo, unha pobre muller cunha filla de 25 que ten a súa vez unha filla de 3 e vive lonxe. Unha muller xa ben madura porque ten unha filla de 25 anos. Unha muller abandonada polo marido, sen recursos, sen estudos, que tivo que empregarse nunha oficina para un traballo rotineiro há moitos anos xa. E así vive,
entre compañeiros indiferentes, apresados, descontentes, descontente, apresada, indiferente. Vestidas sen cuidado, penteadas sen esmero, sen horizonte, só, sen ilusón, e apareceste ti. E apareceste ti, un parente remoto e que necesitaba un documento que se expedía na miña oficina. Eu lle facilitei. Un parente remoto a quen non vira nunca, que vivía nunha gran cidade de alén mar. E sorprendentemente achásteme fermosa, dixéstemo, e no teu rostro lin que era sincero, e foi un terremoto para min. E foi un terremoto para min. No meu apartamento, pola noite, díspome perante o espello. E acho que tes razón. Que o meu corpo é formoso aínda. Gostaríame que mo vises así, sen seu algún. Enúa, entro no leito pensando en ti, para soñar contigo. E renace entre a escuma dos lençóis unha esquecida voluptuosidade. E fecho os ollos, porque en soños poño neles os labios teus. Mañá convidareite a visitarme, a tomar unha copa, ao saír do traballo, no meu apartamento. Tomaremos a copa, e cando eu vexa que a hora soou, nos teus ollos, nos teus beisos, nas tuas mans, farei o mesmo que hoxe fago, decidida, tranquila, sen temor, sen rubor. Despireime, mas non ante o espello, ante ti. Núa, sulagareime no leito, mas contigo. Agora son un vello patrón que se senta ao sol nun banco dun paseo. A miña vida fica atrás. Foi miña. Quen foi antes? Fun outrora. Fun eu, este que agora son, aquel que estes mesmos carreiros transitaba un tempo, perseguindo a bolboreta ilusoria do amor. E neste mesmo banco torraba o corazón ao sol do rostro dunha forma feminina. Xa non sei cal. O meu carón sentada. O meu carón sentada. A miña boca que articula agora un monolóxico silencio é aquela que sabía dialogar consoante a gramática perdida. Nen apego me fica o que onte fun, nen que aunque onte regía o meu falar e o concertaba con o falar seu. Nacín xa vello neste banco ao sol, e aquel que outrora fun morreu en min. E sinto... Nacín xa vello neste banco ao sol, e aquel que outrora fun morreu en min. E sinto como outro que non herdei, pois nada teño del. Mocidade non tive. Son un vello de poucos anos que nacín así. Son un vello de poucos anos que nacín así. Apócrifa e histórico que algúns me encadean as alegres tristuras dun pasado de armonioso furor primaveral. Sentado neste banco, tan só espero que de mí mesmo brote o sono. E aquela moza que se detén perante min, tan pronto ao meu lado se sentaba, estórbame hoxe. E a seguir convido a súa vía, pois fúrtame o sol.
sabedes que as cousas acomodarse por si soas para mudar no tempo. Imos a Galicia a principios do século XX. Xoana embellece na súa casa soa de seus fillos. E con algún segredo que agocha no seu corazón. Este día acolleu un bebiño na súa casa, pero como ela sabe que ese bebiño de que ventre, e para ela eso significa pecado, non atopa forzas nin cariño para manterse nele. Poderá Xoana desfacerse das angurias que lle oprimen o seu peito e abrir o seu corazón. A noite é longa e oscura. Pero deixémola soa consigo mesmo nesta fría noite de inverno. Coñezo o camiño. E que importa como estou aquí? Veño mollada de neve, quero un teito baixo cal descansar. Benvida. Ven de lonxe. Non vou lonxe. E que tempo fai alá? Bo tempo de primavera. Primavera en inverno. Por que non? Cara onde? Cara ao pasado. Non sei dese lugar. Esquecendo. Ende xamais estiven alá. Non se senta. Grazas. E que veo esta terra? A falar con alguén. E veo soia. A estas horas? E con este tempo? Non é soidades máis fundas. Poida que sí. E o neno? Que neno? O seu fillo. Eu non tuve fillos. Non casei. Ben sabe por que lle pregunto. Que queres saber? Sei no todo. Quen é vostede? Por que me fala así? Non me recoñeces. Teño mentes. Este rostro, esa fronte limpa, esos ollos mainos, mas non podo saber ben. Non podo lembrar. Xoana. Que? Lembraste, recoñecesme. Quero lembrar. Quen és? Que son unha rapaza, sabes? Unha rapaza que eu coñecín. Case que unha nena. Unha nena que eu fun. Por fin me recoñeces. Sí. Ti és eu mesma. Ti és a miña mocedade, dos de Florida. Descendente de mi parediza. Que eres os anos vistosos do pasado? Que queres? O que ves? Lembraste dos teus xogos coas bonecas de trapo, coas carrounas. Aquí, nesta mesma sala, chontabas con Elisa de Paradela. Lembraste dela? Sempre levaba un riso nos beizos.
e unha longa cabeleira loira e riza. Era a amiga que preferías. De mociña viña tamén, e peiteabas en todos os espellos, agardando que pasase Ramiro de a cabalo. Mais as olladas de Ramiro eran para ti. Agora ela está lonxe, e ten fogar, e fillos. Lembraste da tía Carme? E da irmá do Crego? A irmá do Crego era unha velliña branca e pequena que escoitaba da fala de pequeniña no chan cos cóbados no seu colo. Por maio, Elisa Maestri levaba das flores a Nosa Señora. E ti cantabas as funcións baixollada da onda da tía Carme. Lembraste dela. Cala! Lembraste do teu pai, da súa longa capa, da súa forte voz, da súa ollada clara. Cala! Cala! Lembraste da túa nai. E que todo aquilo morreu. Todo aquilo morreu. A que ves? Non hai de común entre ti e min. Mas esas vaguas non significan o contrario. Ti es moza, Helena, e chernen soños das miñas tempas. Non tardarán en xurdir filos de prata. E atópome coa carga de unha ilusión morta nas costas. Vaite! Maila, todos somos a mesma. Dormida eu vivo en ti, porque non hei despertar. Entón terías o teu corazón novo de adolescente, o teu corazón ledo, o teu corazón san. Embelificarías o acedume da vida. Verías formoso mundo e non cobizarías ser máis de Deus. Rexeita o pecado da soberbia. Abre o teu corazón á bondade e deixa todas as febres de arela sobrehumana. Colle os meus beizos e sorrí. Colle as miñas mans e afaga. Colle os meus ollos e chora docemente, sen desfeitizos, sen amargor. Os meus beizos sorriron a unha febre infantil. As miñas mans alumiñaron un corpo de neno. E os meus ollos choraron de vida materna. Oxe, todo perdín. E atópome medida e sen fe. Eu vivo en ti. Non son os poucos anos, é o corazón sinxelo. Son a mocidade da alma, a primavera espiritual. Rende. Eu te ofrezo o meu latexo para que rexe o teu corazón. Elisa, as bonecas. Maio, os meus pais. Olla, achega sobrente. Como queres que te obedeza? Que facer deste acelume? Está segura de corazón. Toda rexeitada. Eu quería un milagre. Esperaba o fillo. E a Virxe, non trouxo. Eu rezaba. Ela estaba aí, onde ti estás. Enganoume. Como quería. E non era el. Non era el. Sacrifica esa má paixón. Non podo. Son a medice, a mágoa, a desfeita. Eu a mocidade, a esperanza. Xa que a amas homosuada. Que mora que deba morrer. Que podería facer eu
esta noite haberá sido para Xoana un pesadelo sen Rosé. Desfacerme na noite. Irme. Desaparecer. Mais, como lle contaremos ao mundo a tolemia deste milagre? Eu vivirei baixo o teu aspecto. Porque a primavera pode abrumar ata no carballo co rayo fulminó. Cumpre, pois, o destino que eu non souben cumprir. Continúa a miña vida, alma enraigañada nunha arela de brétema. O sol do novo día non saberá de min. Tomo o meu corpo, levando eu a lembranza da miña mocedade. Ti ficarás coa alma inxel da nosa primavera inmortal. Son moitos os aspectos da vida intelectual e cívica de don Ricardo que resultan sobresalientes. Un deles foi o de orador. Galicia foi e aínda é terra de oradores brillantes. Os que son da miña idade tiveron ocasión de sentir algunha vez a Otero Pedraio, admirable polo seu barroquismo, a Cunqueiro, tamén borra e pentizador de discursos saturados de referencias culturais, ou a Filgueira, quizáis o máis prolífico deles, dunha erudición enciclopédica asombrosa. O nome de Carballo pódese engadir ao destes tres. É verdade que non foi un home pródigo en discursos, quizáis polo seu carácter de persoa tímida a que non lle gustaba ser protagonista de cerimonias públicas. Pero cando se comprometía a pronunciar un discurso, o resultado era dunha eficacia total. Eu levo sentido innumerables discursos ao longo da miña vida, algúns moi memorables, pero se me pedisen que destacase un entre os que máis me impresionaron de cantos teño sentido, citaría o que lle sentín a él o Día das Letras Galegas de 1963 no Salón Artesonado de Fonseca, en Santiago de Compostela, sobre os cantares gallegos de Rosalía. Foi a primeira vez que eu vin a Carballo e que o sentín, persoa que 2 anos despois sería o meu mestre na facultade. Foi unha peza oratoria acabada, tanto polo contido que el dominaba
como ninguén, como pola forma elegante e razoada en que o expuxo. E quede aquí esta lembranza para quen este ano é homenaxeado no Día das Letras Galegas. Dúas veces repetir a voz do rostro pálido, dúas veces a mesma derrota en nome da paz. A paz son linguas mortas no territorio dos despachos. A paz son unes brancos cuspindo na lingua do indio. Pero quen lles aprende a melodía das sílabas, pero quen lles aprende o ceo da sacha do son. Os anciáns da tribo non entenden de fonética, pero entenden que os da tele non falan como a eles. Vela aquí o talento invisible do yo, do poder. Vela aquí o talento invisible do yo, do poder. Encher as pantallas de palabras novas, nova mitoloxía, orzamento, investimento, pagamento. Orzamento, investimento, pagamento. Orzamento, investimento, pagamento. Orzamento, investimento, pagamento. Vela aquí o poder encher. Vela aquí o poder tan lonxe, tan lonxe, tan lonxe da lingua dos indios, a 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 lingua dos